Esta mañá presentábase na sede da Asociación de Empresarios a sexta edición da Feira do Automóvil Híbrido e Eléctrico, que terá lugar na Praza de España do 20 ao 22 de xuño. Na cita participarán este ano un total de 13 marcas, sendo xa un referente non só na comarca, senón tamén fora dela. É unha feria que digamos que é un pouquiño referente tanto a nivel comarcal como a toda a comarca como fora da comarca. Unha actividade que, como digo, naceu no 2019 para que, digamos, a xente pois, empezara un poquinho a conocer o que son, digamos, os coches eléctricos e híbridos, non? Que estaban salindo ao mercado. Que desde a asociación o único que queremos é que a xente conozca este tipo de produtos sin ter que desplazarse para poder velos e poder preguntar e asesorarse de como van a ser estas unidades que, digamos, a día de hoxe están as implantando un pouquiño forzosamente para polo menos a xente que sepa realmente o que se está levando a cabo. Unha das principais novidades este ano pasa pola incorporación da marca Tesla, así como tamén a posibilidade de poder probar os vehículos, sempre baixo demanda. Hai marcas que nos queren entrar a expoñer, pero o espazo é limitado, que falaba o presidente. Entonces, bueno, eso tamén nos di que estamos facendo as cousas ben, que as marcas querense mostrar. Para Ribeira van a vir as últimas unidades de dos modelos que están ahora mismo no mercado, vai a ser un escaparate para todos importante. Incorporamos a posibilidade de que os coches con ceita ou ben, se hai disponibilidade no momento, se poidan probar. Dende o Concello que colabora coa iniciativa, destacaron a importancia deste tipo de propostas. Yo tengo que reconocer que, gracias a la Asociación de Empresarios, Ribeira también tiene una serie de actividades, como pueden ser bueno, lo que se va a realizar a lo largo del verano. Tenemos ese Vía Mare, este Gastromar, esta Noite Aberta que hubo, y todo ese conjunto de actividades que están presentándose día tras día y semana tras semana desde esta asociación son actividades que mueven e unen, como lo que estábamos diciendo antes, hacen sinergias en distintos sectores. Ademais do Concello, a patronal ribeirense conta coa colaboración de outras administracións, como é o caso da Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Industria. Como edicións anteriores, a entrada ao recinto de exposición dos vehículos será gratuita.